Cando planificas unha viaxe sen billete de volta, o espazo convírtese nunha das túas maiores obsesións. Con respecto á mochila fotográfica, esa obsesión tamén é verdade. Polo tanto, na nosa mochila fotográfica decidimos incluir unha serie de accesorios que ocupan moi pouco, pero que che poden solucionar un montón de situacións un pouco complicadas. E diso vimos falarche precisamente hoxe, de 5 elementos que levamos na nosa mochila fotográfica de viaxe e que teñen 3 cousas en común. Unha, non ocupan prácticamente nada de espacio, 2, son bastante asequibles e 3, podenche solucionar diversas situacións que poden ser complicadas dun xeito bastante sinxelo. O primeiro deles é este adaptador de tarxetas. Vale tanto para tarxetas SD, que son as que montan moitas das cámaras que levamos connosco, e tarxetas micro SD, que son tamén as que levamos para almacenar as fotos ou vídeos do noso teléfono móvil. Con que podemos conectar este adaptador? Pois, por un lado, con o noso ordenador portátil, se ten unha entrada USB, e, por outro lado, o que fai deste adaptador algo moi interesante é que ten tamén unha ranura micro USB, que é moitas das que teñen para cargar os nosos dispositivos móviles. Polo tanto, pois, imagina de viaxe cando estás moitas veces sin ordenador ou simplemente queres pasar algunha foto ao teu móvil, pois simplemente colles a tarxeta SD, métela no teu teléfono móvil e xa tes todas as fotos da túa cámara disponibles. Xa vedes que o tamaño é, a miña man é bastante grande, é prácticamente nada, o prezo é bastante asequible porque creo que nin sequera chega aos 7 euros en Amazon, e por todas estas razóns este é un dos nosos imprescindibles na mochila fotográfica de viaxe. Imos co seguinte. O seguinte é un clásico nas mochilas fotográficas, pero de viaxe aínda se multiplican as súas posibilidades. O tamaño de adaptador de tarxetas era este, pois do segundo elemento é este, é dicir, tamén ocupa prácticamente nada. É un disparador inalámbrico, neste caso compatible coas nosas cámaras DSLR a través desta opción que ten a cámara no menú de configuración de disparo. Vale, o bo que ten este disparador inalámbrico, ademais de que non ocupa prácticamente nada, de que o seu precio volve a ser inferior aos 10 euros en Amazon, é que nos pode sacar de diferentes situacións un pouco máis complicadas. Por exemplo, se viaxamos sós e non temos a mellor alguén preto que nos poda facer unha foto, simplemente temos que situar a cámara nunha zona que sexa bastante estable ou poñela no noso trípode, e con isto podemos facer autorretratos, fotos con varias persoas de grupo, un montón de posibilidades. E outro dos accesorios que decidimos mercar antes de marchar de viaxe hai 5 meses foron estes anéis adaptadores para filtros. Son moi útiles e cómodos porque tampouco ocupan moito, xa que van enganchados a través da rosca, e evita o feito de que teñamos que mercar bastantes filtros para levar de viaxe. Nos levamos dous, levamos o de densidade neutra para conseguir tomas de longa exposición e para gravar en vídeo cumprindo a regla dos 180 grados, e tamén un filtro polarizador pois para as tomas en exterior de paisaxe nas que gañamos contraste e evitamos algúns reflexos. Vale, pois estes anéis adaptadores sabedes que teñen un tamaño bastante pequeno, podémoslo levar en calquera esquina da nosa mochila fotográfica, e ademais, pois como son varios, temos a posibilidade de enganchalos nos outros dous obxectivos que levamos, tanto o obxectivo de kit que utilizamos no día a día, que é o que ven coa cámara fotográfica de serie, e a focal fixa de 50 mm, que tamén a levamos de viaxe porque dá unha calidade impresionante. E así, temos 6 filtros, levando solo 2. O prezo tamén é moi baixo, de todos xeitos, para non andar mareando. Tedes os enlaces a todos estes produtos por se vos interesara obter algún, non só para ir de viaxe, xa que podes telos na mochila fotográfica en calquer momento, en calquer situación, e probablemente solucionen moitas situacións desas complicadas das que falábamos. Ben, imos xa co cuarto accesorio que nos levamos na nosa mochila fotográfica de viaxe e que nos soluciona bastante. O ideal, cando viaxamos, si, levar un trípode, pero moitas veces, en moitas circunstancias, dependendo da viaxe, ao mellor non podemos levar o trípode que nos gusta ou o que temos. E polo tanto, levar un coma estes, que xa vedes que non ten nin o tamaño da man, pode solucionar unha burrada de situacións. Por exemplo, vas sacar un autorretrato, non tes onde apoiar a cámara, pois isto nunha superficie máis ou menos estable e uniforme, e xa che sirve para sacar o teu autorretrato. Tamén o mismo, se vas facer unha foto de longa exposición, se vas facer unha foto nocturna, pois con este mini trípode saes ao paso. Este en concreto ten tantos anos que xa non sei nin de onde saiu prácticamente, pero bueno, tedes Manfrotto, tedes moitas marcas que se venden tamén a través de Amazon ou de algunha tenda especializada de fotografía, que son máis ou menos económicos e que para levar na mochila son fantásticos. E o quinto, e non por iso menos importante,
pero si máis polémico, é esta cinta adhesiva Scotch Magic. Por que digo polémico? Bueno, pois porque esta cinta é para un uso bastante delicado. Como sabes, hai moitísimas situacións, e non só de viaxe, nas que a nosa cámara ten manchas, estamos sacando fotos, vemos a foto e ten manchas que parecen paxaros, pero non, son manchas que poden estar no obxectivo, que poden estar no espello ou que poden estar no sitio máis peliagudo, que é o sensor. O ideal cando temos unha mancha no sensor, obviamente, é levar ao servicio técnico, porque, bueno, son os profesionais e se tes garantía, obviamente, tes que usala, pero bueno, tamén hai moitas posibilidades, como a pera sopladora, que tamén levamos na mochila, por certo, xunto co resto do kit de limpeza, pero que moitas veces non son suficientes, e intentamos limpar a cámara a fondo, pero esas manchas persisten. No meu caso, non vou dicir que o recomende, porque pode ser perigoso para a nosa cámara, pero como eu sí que o levo na miña mochila, como eu sí que o utilizo, teño que traelo a este vídeo porque para min é moi útil. Imagina que estás no medio da India, no medio do deserto, co servicio técnico a prácticamente, bueno, sin prácticamente, a miles de kilómetros de ti, e que tes unhas manchas que son insalvables. Bueno, pois se queres continuar con fotos de calidade, con vídeos de calidade na túa viaxe, mellor tes que arriscar un pouco. E é o que eu fago. Repito, é a Scotch Magic. Podes obtela en calquer papelería, incluso en Amazon tamén por uns 3 euros podes mercala, e xa digo, é unha solución económica, non ocupa nada, lévala en calquera esquina, é dicir, é unha cinta adhesiva e podeche salvar de moitos problemas que poden vir derivados de po, dunha mancha, do que sexa no teu sensor. Esta última opción, pero moi recomendable para emerxencias. E ata aquí, estes son os 5 pequenos segredos que nos levamos na nosa mochila fotográfica de viaxe nesa xornada de 5 meses tan fructífera que rematou hai pouco. Ben sabes por qué. Bueno, e se non o sabes, quédache por aquí o vídeo para que lle botes un ollo. E tamén, por certo, se queres saber cal son o resto de accesorios, a cámara, os obxectivos que levamos na nosa mochila fotográfica para viaxar, incluída tamén a mochila, que é unha pasada, podes lela na descripción onde che deixamos o enlace ao artigo no blog Toshio. E sen máis, pois, se queres estar ao tanto das nosas novidades, podes seguirnos nestas redes sociais, bueno, ou en todas. Vémonos no seguinte vídeo. Moitos bicos.